Ai, que ao revés. Probando. Hola, amigo! Vou explicarvos como montamos un invernadeiro tipo túnel de 6x4. Para a colocación empreguei o seguinte material: 3 varillas, unha maza e unha corda, e 2 cintas métricas, inda que te podes apañar con unha. Unha vez decidida a orientación, que no noso caso foi tratando de evitar o máximo impacto dos ventos dominantes, comenzamos trazando un lateral con 2 varillas e largando unha corda entre elas. As piquetas van cara a 2 metros e para encontrar o outro lateral vamos a aplicar a regla do 3, 4, 5. Marcamos un punto a 3 metros. Dende ese punto lanzo 5 metros e dende a esquina lanzo 4. E onde se me crucen vai nos dar o punto exacto onde vai a piqueta do outro lateral. Vemos que se nos cruza aquí. Para colocar esta piqueta fixen o mesmo procedimento. 3 metros do lateral, 4 metros de ancho e 5 da diagonal. E que as piquetas xa colocadas, o seguinte paso é montar os arcos. Arcos montados. Seguinte paso, tirantes e largueiros.